sé, por iso digo todo bocadillo, seguro que non. Hai chupitos, hai carai. Que non marche nadie, que está xente de festa hoxe, Bueno, xa empezaron a salir os bocadillos por aí. Pero oye, un trato, non vale comer o bocadillo e marchar, Logo, mira, tedes que esperar a traerles o chocolate, para que non marche. Arriba Chamaraina, entón, e a seguir, Lirolai, que xa chegaron todos. Es por de aquí, a ver, por eso esto. Choriza, está rico.
E outro xamarito máis, claro. Para cantar a Laurindiña. Eu sei que por aí na comisión a vez lle gusta a Laurindiña. Esta non é a Laurindiña ou que lle gusta, pero non pasa nada, vale? É unha Laurindiña tamén. A ver, vamos agora por nos electos. Vale, así que para a comisión das festas das Mercedes, que tanto traballan todo o ano, para que a Gándara poda ter as súas bonitas festas, verdad? Pois esta canción vai para eles. Isto tamén estou a aprender, Perdón por anticipado. Que canto vais a hacer conmigo